iso é o que está a acontecer co que di o Partido Popular en relación coa residencia de maiores do Pino ao longo de todas estas semanas. E por iso nos queremos dicir alto e claro: residencia sí, pero queremos garantías, e a día de hoxe non existen tales garantías. Nos demos o voto favorable a unha moción en decembro de 2020 vinculada ao cumprimento de dúas exixencias. A primeira era resolver o conflicto urbanístico existente na parcela e o segundo, cumprir as demandas, as exixencias da veciñanza. Ninguna das dúas cuestións está resolvida, por máis que distintos partidos políticos digan que sí, concretamente o Partido Popular. E non só non están resolvidas, sino que as queixas dos veciños son crecentes. De feito, hai agora mesmo unha proposta en riba da mesa de facer unha liña circular que pode acabar deixando esa zona sin comunicación co complexo hospitalario, e a zona verde que din que vai haber nesa parcela non é tal porque está proxectada unha senda que remata no propio solar.